A idea nace coa intención de facer unha ferramenta que sirva para facer investigación sobre a toponimia, que nos podamos introducir o nome e que saibamos, a máis de os lugares onde aparece, nun mapa saibamos representados onde se sitúan os nomes. Pode ser un mapa de concellos, pode ser un mapa con relevo, a base cartográfica que nos esperamos. Iso permítenos ver como se agrupan determinados nomes en determinadas zonas. Resulta curioso a frecuencia de algúns nomes de lugar, por exemplo, que igrexa e todas as formas relacionadas con ese lema igrexa, que son das máis utilizadas, o castro, a castre, e Sout, por exemplo, tamén aparece por toda Galicia con unha frecuencia moi alta. Do que podemos perder información é da microtoponimia, é dicir, dos nomes dos prados, das leiras, dos montes, porque a xente que o coñece morre, e se morre non temos outra fonte de información, non? Estase a facer un labor moi interesante que esperemos que sexa completado e que nos esperamos tamén incorporar, cando estea completo o mapa de Galicia, incorporarlo tamén a esta aplicación, a este proxecto. Ben falado. O macho da vaca é o... touro. Ves como sabes? Polo novembro as noites van crecendo. Acábanse as calores do verán, chegan os primeiros fríos, cóllenos un pouquiño desabrigados, notamos máis o frío e por eso o refrán di de Santos a Nadal é inverno natural. Un pouquiño exagerado porque outro matiza mellor. De Santos a Ascensión non quite o mantón. Eu non sei se vostedes repararon en que neste tempo se ven moitos máis corvos. Os corvos son daqui, pero veñen pasar o inverno corvos de países europeos máis fríos. Por eso un refrán di, chegan os defuntos e chegan os corvos todos xuntos. Abur.